A Escola Infantil de Ribadumia foi obxecto dunha profunda reforma para reforzar a súa eficiencia enerxética. Aquí mellorouse o illamento térmico das fachadas, renovouse o sistema de climatización coa instalación dunha bomba de calor reversible aire-auga e sustituíronse as luminarias por outras con tecnoloxía LED. Se conseguiron os obxectivos precisamente de ese SAPE todo, non? En materia de aforro enerxético que se está notando precisamente agora mesmo na factura, pois ese aforro pois para nós é moi importante, non? E aparte pois esa climatización ou eses equipos non, de frío-calor que de alguma maneira manteñen as instalacións pois sempre a unha temperatura adecuada. Actuacións realizadas no marco da liña de axudas plurianual cofinanciada con fondos FEDER. A achega da Xunta ascendeu a 120.000 euros o importe máximo previsto neste tipo de axudas. O Concello completou a reforma achegando outros 10.000. O ano pasado foi beneficiaria dunha axuda da liña de FEDER que temos para a eficiencia enerxética en instalacións municipais, cunha aportación da Xunta de Galicia de 120.000 euros e conseguiuse a verdade que nos vamos cunha grata impresión porque se conseguiu efectivamente o que buscábamos na liña, non? Ter unha maior eficiencia nas instalacións municipais, se aislou exteriormente este edificio, se cambiou a bomba de calor, se fixo tamén unha maior eficiencia con luminaria LED e, polo tanto, cumpliu todas as expectativas que se acollen dentro desta liña. Nesta escola infantil hai matriculados un cento de nenos e nenas. O alcalde di ser consciente da alta demanda, polo que avanza que o Concello estuda fórmulas para ampliar a súa capacidade. O espacio é o que tampouco hai tanto espacio, pero si estamos pensando, estamos traballando precisamente en poder ampliar, se é posible, pois estas instalacións, eso estamos vendo, temos que ver cos técnicos como e de que forma, pois de alguma maneira se pode ampliar pois esta gardería, esta escola infantil de 0 a 3 anos, non? A axuda como a que recibiu Ribadumia beneficiou en conxunto 50 concellos galegos. O conselleiro da Presidencia avanzou que acaba de resolverse a convocatoria deste ano e que beneficia 50 novos concellos que se suman ao medio cento da anterior.